dende a oposición. Por tanto, este é o xeito no que vostedes, digamos, que entenden a democracia parlamentaria e este é o xeito no que vostedes consideran que deben de traballar en Galicia, na que só o feito da gravísima situación de emerxencia social na que estamos debería llevar consigo que vostedes tiveran unha escoita activa con a oposición para, insisto, sermos capaces de mudar o que aí fora hai. Sin embargo, insisto, saen como entraron, por tanto, o día 21 de outubro, señora conselleira, podemos dicir que isto sirve para ben pouco ou sirve para casi nada. Tiñan prefixada a súa decisión. Que vamos a debatir hoxe? Pois imos a debatir un articulado de un texto orzamentario que vai xenerar todavía máis desigualdade no noso país, que vai xenerar todavía máis dor e máis sufrimento para a nosa xente e un orzamento que, en palabras de Stiglitz, podríamos dicir que vai ser un auténtico pacto de políticas suicidas contra o povo, sin lugar a dúbidas. Nunha Galicia que se está a desangrar, nunha Galicia na que o seu rostro, a súa identidade e a pobreza e a precariedade e, sin lugar a dúbidas, os salarios baixos, as pensións máis baixas son o rostro dos desafiamentos e ese diferencial negativo que xa temos respecto da herdanza que vostedes tiñan das cifras de paro que deixaron dende o bipartito. Alonxando ese diferencial negativo de 5 puntos que había cando vostedes chegaron á actualidade na que estamos tan só a 2,2 puntos. Por tanto, digamos que van a ser os orzamentos que van a confiscar, como diría o profesor Boaventura de Sousa Santos, unha vez máis os dereitos dos traballadores, das traballadoras e insistindo nunha senda que casi pode ser delictiva como son as políticas da austeridade. Efectivamente, podemos compartir co profesor Albino Prada cando di que as políticas da austeridade son un atentado contra a dignidade humana, o mesmo, como di este mesmo profesor, efectivamente, estas políticas convírtense nunha auténtica bomba de reloxería contra o noso povo. Pero non solamente hai que citar o profesor Albino Prada, senón que, como xa dixen o profesor, o autor de O Prezo da Desigualdade, Joseph Stiglitz, fala claro respecto do que son as políticas da austeridade e o que non se debe facer xustamente nestas situacións de crise. Efectivamente, afirma que as políticas da austeridade non xeneran nin crecemento nin confianza. As políticas de austeridade son especialmente ineficazas, traen recesións e, ademais, xeneran inestabilidade política. Inestabilidade política, señora conselleira, que seguramente vostede concorda comigo, que está aí fora e que está aí máis ponendo en xaque os dereitos que temos acadado. Non solamente é un orzamento que non sirve para facer o que debería facer, que sair da crise, senón que, ademais, digamos que o rostro xeral do mesmo é que un orzamento para especulación. E falo claro, sí, para especulación, porque xustamente o que está a facer e o único que crece no orzamento do noso país é a débeda e, ademais, dunha maneira, digamos, que insensata, porque están contraendo débeda para seguir pagando débeda e para seguir financiando a unha banca que foi a causante da crise na que hoxe estamos, da que, por certo, non é responsable aos que vostedes atacan con este orzamento e con as súas políticas. Poderíamos decir que con este orzamento están a poñer en xaque a democracia, porque a democracia é algo máis, señora conselleira, que ir a votar cada 4 anos. A democracia é ter dereito a un posto de traballo digno, a un salario digno, e que haxa nenos e nenas que non pasen fame no noso país, cousa que con este orzamento vostedes non garanten. AGE presentou, como xa dixo o presidente da Comisión, 30 emendas que, dende logo, van na senda contraria do que fai este orzamento. A primeira delas, o primeiro bloque, o que pretende xustamente é recuperar eses dereitos confiscados por vostedes aos traballadores e traballadoras públicas. Dicía a señora Fátima Báñez que hai que estar alegres, que temos motivos para estar contentísimas, porque todo vai ben e, ademais, xa se nota que estamos saindo da crise. O discurso do Partido Popular en Galicia é exactamente o mesmo, pois estamos así, pedimos, señora conselleira, que dé instrucción ao seu grupo parlamentario para que acepte a emenda 13 do grupo da ADE na que instamos a derogación da lei 1/2012 de 29 de febreiro, como sabe, de medidas temporais en determinadas materias de emprego público.
esa lei que, como saben ustedes, foi un ataque global, preventivo e global contra os traballadores e traballadoras públicas do noso país. Se as cousas van tan ben, se estamos, pois, se temos motivos para ser felices e sorrir, como di a señora Fátima Báñez, como di o señor Feijo, pois efectivamente cumplan con esta enmenda e derroguen esta norma, porque todo, insisto, vai adecuadamente ben. Efectivamente, non aceptan esta enmenda porque o seu discurso é falso. E, en segundo lugar, porque esta norma e esta ideoloxía que vostedes practican é a estrategia deliberada para demoler o estado de benestar escaso que temos no noso país. Por eso mantenen esa norma, insisto, que abrangue non só razóns salariais, senón mesmo condicións laborais dos traballadores e as traballadoras. E, ademais, degradan a función pública. Cando falamos de función pública, falamos de hospitais, falamos de escolas, falamos de centros de día, falamos de cousas moi importantes para unha sociedade digna, e efectivamente degradan a función pública para privatizar e conseguir un nicho de negocio que ata agora non tiñan. E por certo, efectivamente, a modo de anuncio, nunha norma, digamos que paralela, non neste texto orzamentario, vostedes anuncian un fondo retributivo do que non coñecemos ni plazos, ni cuantías, ni nada de nada para recuperar as pagas extras dos traballadores. Nestas emendas que lle pedimos, pois que revaloricen os salarios dos traballadores e traballadoras públicas de todos, da función pública estricto senso, do persoal laboral e do persoal das universidades, que fagan unha taxa, incorporen unha taxa de reposición do 100% de maneira paulatina. Efectivamente, no que atixo o persoal da universidade, instamos a recuperación da paga extra e tamén a esa consignación da liberación, perdón, para o persoal ao servicio da universidade, o 5,4% da masa salarial para o financiamento estructural do sistema universitario galego. Pero tamén incorporamos un segundo bloque de emendas que teñen que ver con unha política tributaria distinta, porque si é posible cambiar as cousas, e si é posible, ademais, de desmontar ese argumentario que vostedes verten de que teñen que recortar, teñen que seguir atacando as clases populares porque caen os ingresos. Señora conselleira, se caen os ingresos, vostede ten a ferramenta na súa man para permitir que haxa novos ingresos no noso país. Mas a eso, vostedes non só non queren isto, sino que ademais permiten que os de sempre non contribúan ás arcas públicas. Di o profesor Álvarez Corbacho que cando o capital non paga tributos nesta situación de crise, realmente convertiremos o estado de benestar nun estado fallido. Demoleremos os dereitos que temos acabados. Creemos que hai alternativas. Por tanto, podemos afirmar que non é certo que dis, non, que recortan, como lle dixen, unha ocasión por convicción. E que queremos facer? Bueno, pois mudar os tipos da escala autonómica do IRPF, seguindo tramos, a partir desde 33.000 euros o 18,5%, 53.000 o 24%, seguindo nesta senda. Tamén mudamos os tipos da escala autonómica no imposto de patrimonio. Tamén instamos a mudanza do artigo 11 da Lei 5/2008 do imposto sobre o dano medioambiental causados por determinados usos de agua encorada. E instamos, señora conselleira, a creación de 4 novos impostos que se están practicando noutras autonomías que é posible que son reais. Velaí o imposto que grave as grandes superficies comerciais, xustamente porque hai que discriminar neste caso negativamente e porque hai que mudar as políticas que temos de comercio no noso país. En segundo lugar, tamén o que ten que ver, deixen de estar tan preocupados pola obesidade, non? O señor presidente da Comunidade Autónoma de Madrid, non? Preocúpalle moito a obesidade, non tanto a pobreza, non? Pois fagan algo por estas razóns e incorporen o novo tributo que grave as bebidas de alto contido en azúcares. Tamén, señora conselleira, sería para pensar perto de 300.000 pisos baleiros no noso país, eso que tanto denunciaba cando estaba na oposición o señor Feijó, ou se esquecerose, pois incorporar un tributo que grave as vivendas baleiras de tal xeito que forcen a sacalas ao mercado e emprender políticas de aluguer absolutamente necesarias no noso país. E tamén o imposto sobre os depósitos bancarios. Pero tamén incorporamos a emenda 28, como sabe vostede, instamos a minoración selectiva e que se faga unha proposta por parte da conselleira da Xunta de Galicia
para que en dous meses se faga esta minoración selectiva de beneficios fiscais nos impostos de sucesións e doacións, de IRPF, de transmisións e de actos xurídicos documentados, incrementando este xeito así, señora conselleira, os ingresos correntes. Vostede sabe como a min que hai dous buratos negros na política tributaria do conxunto do Estado. Un é a fraude fiscal, que se discute entre 80.000 e 90.000 millóns de euros, e outro, digamos que burato negro, son eses 40.000 millóns de euros que elevan o rostro das dous beneficios fiscais. Temos, digamos, que a mesma estructura impositiva que a media dos países da Unión Europea, nin bastantes o noso nivel de recaudación aloxase, porque os tipos efectivos, como sabe vostede, son ben aloxados. Por tanto, nesta situación creemos que hai que minorar eses beneficios dos que falamos. E tamén, señora conselleira, como sabe, respecto a estes beneficios fiscais, pois nos facemos unha aportación diferente do que suponía incorporar novos ingresos ás arcas públicas. Finalmente, señora conselleira, instamos a que dende se rinda a conta xeral da comunidade autónoma no prazo de 6 meses e mesmo tamén que sexa estudiada polo Consello de Contas neses prazos. E tamén, señora conselleira, no que atinse o procedimento formal, pero non menor do seguimento das modificacións orzamentarias, e realmente que vostedes ten maioría absoluta e pretenden ademais facer o que lles dé a gana, se me permite a expresión, con as partidas orzamentarias e co propio orzamento, pois a Alternativa Galega de Esquerda presenta outro bloque de emendas que impidan facer o que vostedes queren. Por exemplo, instamos a supresión das transferencias finalistas tal e como está na redacción que vostedes proponen, tamén a supresión das transferencias de crédito, remato, señor presidente, entre programas na mesma consellería. Tamén estamos á supresión da autorización de transferencias de créditos entre distintos grupos de funcións, en definitiva, para que podamos facer un pequeno seguimento do que vostedes fan. Con todo, empezo como iniciei. E non sirve de nada este debate porque vostedes veñen coa folla de ruta prefixada e dá igual o que nos digamos porque vostedes teñen a razón, teñen a verdade e van a seguir aniquilando ao pobo galego. As súas políticas, señora conselleira, como di Stirling e como di o romano pontífice, matan.